A Xunta e o Goberno Central, en colaboración cos Concellos e Entidades Sociais e ONGs, avanzan na coordinación da xuda a Ucraína. Representantes da Xunta de Galicia e do Goberno Central dos Concellos Galegos e de Entidades Sociais e ONGs reuníronse hoxe no Comité Galego ante a crise de Ucraína para coordinar e asilizar a xuda aos refugiados que chegan a Galicia pola crise humanitaria derivada do conflito bélico. Unha das cuestións que se puxo sobre a mesa foi coñecer con exactitude o número de refugiados que chegan a Galicia para poder prestardes os servizos que precisen. A educación xa hai nenos e nenas ucraínos escolarizados xa, desta, nesta mesma semana, xa comenzaron a súa escolarización, e o previsible que nas vindeiras eh, semanas aumente este número, e a atención sanitaria, está aquí, me acompaño o Consello de Sanidade, e, as que necesitan, por suposto, van a ter a atención sanitaria, tamén todo o que ten que ver coa eh, vacinación nestes momentos todavía onde estamos na pandemia. Eh, a súa inserción laboral estaba tamén a considerar emprego e eh, eh, todas as necesidades, que xa se comentaron aquí algunas, relacionadas coa vivenda e eh, nos lugares onde estar, sobre todo non os días, sino estancias de máis longo prazo. Por lo tanto, o que temos que facer é traballar coordinadamente, e xemos tamén a quen lle corresponde a Coordinación Superior, un Plan Nacional de Acollido, o Goberno Central, e a Xunta de Galicia, pues, aportar eh, todo aquelo que dentro das competencias é necesario para que isto funcione. O vicepresidente primeiro ofreceu o delegado do goberno en Galicia a mantendida para paliar na medida do posible a crise humanitaria será dado conflito bélico. Se ben insistiu en que para xilizar e canalizar esa axuda é imprescindible que o goberno central teña en conta as peticións e necesidades das administracións e entidades humanitarias que traballan co refugiados. Estamos preparados a conclusión que saco desta reunión para, para atender convenientemente a estas persoas, o que tengamos por diante, pero é necesario, insisto, esa planificación e esa gestión ordenada de, de todas as necesidades das persoas que, que as que están aquí, como decía o delegado do Goberno, é necesario eh, saber canto antes, cantas eh, persoas chegaron aquí xa para poder atender as e sobre todo organizar a partir de agora un seito ordenado eh, a chegada das novas persoas que, que vayan vinendo a Galicia, que de seguro vai ser un número maior. Por lo tanto, creo que eh, esta reunión foi un pouco o punto de arranque desa de planificación que a partir de agora se vai dar des, deseito de, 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 de coordinado e eh, seguimos traballando no sentido agora. Na primeira xuntanza co Comité participaron tamén os conselleros de Sanidade, de Emprego, de Educación e de Vivenda. O delegado do Goberno en Galicia, José Miñones, o presidente da CEGAM, Alberto Varela, e membros de entidades sociais e ONGs.